Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Que tal? Como andades? Hoxe sabedes que vos traio unha receita que ten que ver con aquelas persoas que temos horta e que de repente un ano temos mogollón de tomatiños. Deses tomatiños que salen por todas partes, eles solos e que nunca secan e que se poden comer a centos e a miles. Pois eso mismo lle pasaba a xente que ten unha horta urbana, tanto en Teo como en Ames, e que un día, cando estábamos nunha clase, me dixeron: pero que podemos facer con toda esta produción? Bueno, pois hoxe imos darlle xeito. Como? Pois veña, tomade nota, a ver que facemos con eles. Uns tomatiños agridoces, xa veredes que ricos salen e como nos aproveitan. Veña. A receita doxe de Carme chámase tomatiños agridoces. Vexamos os ingredientes necesarios. Tomatiños frescos ou conxelados. 250 ml de vinagre. 250 gramos de azucre. Canela. Xenxibre. Cravo. Unha pota e un bote de cristal. Prestade atención logo, que vai comezar a clase. Tomachedes nota do que nos fai falta para facer o almibre? O vinagre, 1/4 de litro. Vinagre de mazá. Por qué? Pois porque o vinagre de mazá ten moitísima menos acidez. De feito, o vinagre o que imos facer ao facer o almibre é evaporarlle a acidez, vale? Por tanto, vinagre, azúcar, 1/4 kilo, acordadevos. E ímolo botando aos poucos para que non nos quede todo nunha morea, nun montón. E agora temos que remexer pouquiño a pouco e co lume baixiño, porque senón pode nos torrar o azúcar, e do que se trata de que se disolva ben no vinagre. Unha vez que o temos ben disolto, entón é cando dámoslle un pouco de caña ao lume para que empece a facer burbulla, e ten que estar fervendo o ratiño que nos faga falta hasta que vexamos que temos o punto de almibre. E cando xa teñamos as burbullas do vinagre co azucre fervendo, entón é cando incorporamos as ervas. Tede cuidadiño cas cantidades de clavo, vale? Porque aínda que nunca vaiades usar un montón del, é unha erva que pode chegar incluso a ser tóxica en cantidades elevadas. O xenxibre, sabedes que é unha raíz dunha planta, realmente, que nós usamos. Entón, nós neste caso vamos a usalo en pó, vale? Vamos a botar máis ou menos unha culleradiña del, e ademais é unha plantiña que ten un montón de propiedades. É unha planta que reforza moito o noso sistema inmune, e tamén o boa que é para o estreñimento. E por último, a canela. A canela é un pau, sabes? É unha rama. É unha plantiña moi digestiva, polo tanto, aproveitade sempre para botarlle unha pesquiña, vale? E listo. E agora, é cousa de que remexendo vaiamos vendo que efectivamente se vai espesando. Temos que ver que efectivamente faise un fío gordiño, vale? Ese será o punto no que teñamos o noso almibre perfecto para poder incorporar os tomatiños. Vale. Almibre feito. Unha recomendación: nunca deixedes enfriar o almibre na pota. Botádeo xa, unha vez que o teñades feito, nos vosos tomatiños dentro do bote, porque senón podes endurecer como se fora caramelo, vale? Agora toca embotar. Estes tomatiños son uns tomates que fai algo así como 20 anos me deu a semente unha señora, a padriña, da lado alto xestoso de Monfero, porque ela levamos cultivando toda a vida. Nos os que máis coñecemos habitualmente por aí adiante son os cherry, que sempre dicen, non? Bueno, pois estes son os cherry galegos, é dicir, os monferos, vale? Vedes, son un pouquiño diferentes porque terminan así nunha puntiña en vez de seren completamente redondos. Estes tomatiños son conxelados, son da colleita pasada e, como tiña moito traballo daquela, conxeleinos sin máis, directamente ao congelador, e agora son os que aproveito para facermos. Vos podedes facelo con eles frescos tamén, ben apretadiños, porque logo sempre van perder un pouco de volume, vale? E sempre se nos van a rever un pouco os tomates, pero
co bote ben cheiño e xa procedemos a rechealo co almibre. Almibre xa vedes que é espesiño, as ervas bótanse tamén dentro todas. Se enchedes hasta o borde e facedes un vacío, podedes consumir estes tomatiños durante meses despois. Se non, pois podelos consumir agora meténdoos na nevera, aproximadamente 3 semanas perfectamente aguantan. Así que a desfrutar deles, que para iso temos colleita abondosa. Tomatiños agridoces preparados para degustar. Repasemos. Primeiro facemos un almibre. Para iso, nunha pota a lume baixo, reducimos o vinagre, o azucre, a canela, o xenxibre e o cravo. En segundo lugar, metemos os tomatiños nun bote de cristal. Para rematar, unha vez o almibre estea arrefriado, enchemos con el o recipiente dos tomatiños e xa os temos listos, uns saborosos tomatiños agridoces.